Sí, Luis. Sí. Hola, buen día. Gracias al señor presidente, José Lleida, alcaldes, alcaldesas, autoridades, jefe de turismo, presidente da Director Xeral de Turismo, que empuxou que estemos aquí todos. Para nós, bueno, falo en nome dunha casa familiar, son terceira xeración, nacimos en Chantada, pero nacemos como vía romana, como me decía, e desde o 2011 queremos buscar unha parella para a nosa herencia de vida sacra e un cabellor que nos va aquí a Valdeorras. E con eso xa fai 14 anos que estamos en Petín. Nos gusta porque somos moi rurales. A terceira adega que compramos foi no Rosal, porque somos rurales, pequenos, e gustanos apostar por estas zonas de cara ao futuro. Ademais, nós somos exclusivamente adegueiros, nacemos no 1940 meu avó, e desde eso seguimos, e seguirá meus sobrinhos e quer, eu son un eslabón, e seguirá sendo unha parte importante deste paso. Viñémonos aquí con unha idea clara de medrar, de presentar a Galicia. Fai un ano, nunha conversa en outubro do ano pasado, en Vía Romana, pedíronos que seguiramos medrando, que fixéramos un proxecto sólido, teníamos claro, pero para nós tamén é un encargo e unha responsabilidade. Estar aquí para nós é básico, é quizás o que nos está abrindo portas no mercado nacional e pouco a pouco no internacional. A derecho está funcionando de maravilla. Creo que é verdad que temos que falar antes co presidente o tema del poder en valor sempre algo que aparte de Valdeorras, creo que é moi importante poñer Valdeorras como algo por enriba de que o modelo de gama alta, o modelo de calidad está en Valdeorras. Estamos lidando por ello a nivel nacional e a nivel internacional. E hoxe estamos aquí por a parte do turismo. Nas tres adegas que temos, agora temos aberta a Vía Romana, pero esta abrirase neste ano, é unha aposta clara porque as visitas, as bodegas sexan visitables. No caso de Riña, además temos unha boa axuda da Oficina de Turismo, e a verdad que moi ben, porque vamos a facer unha zona de cata, vamos a digitalizar para que as visitas podan vivir dunha maneira moi chula tanto as catas como as visitas digitais.